Bueno, eu agradecervos que me recibades como se estivese na miña casa, é un pouco preciso para sentirme así. Se me din que estea como na miña casa, vou estar como na miña casa, por suposto, non? Aparte, bueno, estou non porque estou rodeada de amigas e de amigos e, por tanto, pois ese xa é o primeiro chanzo, non? Agradecervos tamén as vosas palabras sobre o libro e nada, eu o lóxico de comezar pois cos agradecementos. Agradecervos a Alexandre Bóveda que, bueno, quixerades que trouxésemos aquí esta presentación. Bueno, agradecervos a existencia porque no noso país o tecido cultural é esencial para continuarmos vivas e vivos e, por tanto, estades facendo un traballo máis alá de que hoxe esteades presentando aquí un libro meu, estades facendo un traballo que é moi meritorio e que debe ser recoñecido, non? E agradecemos en particular pois, este convite. Agradecerlle tamén a Paco, a Caldeirón, por suposto, pois tamén ese labor de resistencia, de compromiso, de seguir traballando máis alá da finalidade do lucro, porque aquí non podemos falar diso, e, bueno, facendo as cousas por amor, e punto, non? Fanse por amor a nosa lingua e por amor a nosa literatura, e nada máis. E se recibimos amor a cambio, por ben pagados nos damos, non? E tamén agradecerlle, bueno, hoxe está aquí Paco e as persoas que hoxe non están e que axudaron a que o libro vise a luz, porque ademais se traballou moito, Eduardo Estevez, Mercedes Leovalde, que axudaron aos traballos de edición, que son moi importantes, porque as escritoras escribimos, pero, bueno, despois o libro hai que revisarlo, non? Realmente hai que recoñecer que aí non é onde somos máis profesionais, entón as axudas externas son moi necesarias sempre nunha edición e realmente aquí se traballou moi ben. E agradecerlle a outro señor que non está, que é o ilustrador do libro, que fixo a portada, eu creo que é moi chamativa e tamén está moi relacionada co que o libro relata ou pretende relatar. Esa é unha única ilustración interior, iso é un pacto entre a edición e a autoría. A uns nos lles gustan os libros con demasiadas ilustracións, a outros as ilustracións poden gustar, e o pacto final é que haxa un único deseño, justamente acompañando a un poema en que se fala de un lugar, e ese lugar é ese lugar que aparece en esa imaxe, tal como o lembra a memoria de un adulto que o viu coa pupila de neno e que evidentemente ese lugar xa non existe, porque xa non é así. Existe o lugar físico, permanece o topónimo, afortunadamente, Cabada de Fontes, e, por tanto, podemos adiviñar onde estaba ese lugar que xa non é, como aí se recorre. Ben, unha vez feitas estas presentacións, e antes de entrar en materia, comentar un par de cousas, non? Este libro, que agora está físicamente nas vosas mans, é anterior á Casa da Voz. O libro estaba escrito en 2016. Nese momento eu busquei a forma de editalo, falei con Paco Souto e Paco dixo, pois sí, imos a editar este libro. Andaron os meses e, bueno, e o resultado diso foi que se cruzou unha Casa da Boa polo medio, deixámoslo pasar, atrasamos un pouco este libro e iso coincidiu despois que co falecemento de Paco, el xustamente, que foi quen decidiu que se publicase en Caldeirón, fixo tamén algún comentario do libro que darlo para mí, pois non o puide saber, por iso evidentemente este libro só pode estar dedicado á súa memoria, que ademais creo que é imprescindible. Quero decir que Paco Souto é unha persoa que é fundamental na historia da nosa literatura recente e aínda non está ben recoñecida e agora, en algún momento o poñamos debidamente en valor, non? E nada, con un pouco desas casualidades que crean anécdotas, ainda que din que as casualidades non existen, pero un libro que se titulaba xa Laberinto ou Memoria perdeu o seu
original un día. Sabedes que os pinchos, os USBs, de súpeto un día deixan de funcionar. Pois iso pasou. E, bueno, aí reconstruín como puiden, porque non tiña todo, non tiña copia de todo. E hubo poemas que se perderon para sempre e outros que os reconstruín como a memoria lembrada e non son exentos. Estas ocasións sempre dan para decir que os mellores poemas se perden. E nada, entramos entón na materia do libro, non? Eu cando teño que... É difícil falar de algo que ti escribiches, e sobre todo sintetizalo debidamente para facer unha liña explicativa que sexa coherente e que non sexa demasiado poética de ir dando saltos dun lado para outro e ser concreta e abstracta. Pero en todo caso, eu creo que o que quixen facer e o que me ocupaba a mí, máis alá de que a temática concreta dos poemas sexa unha ou outra, a mí interesábame o proceso da memoria. Ese proceso que a todas nos pasa. Por que lembramos unhas cousas? Por que esquecemos outras? Iso que lembramos sucedeu exactamente así ou non? Todo o que lembramos é certo, sucedeu realmente? Ou hai cousas que lembramos, acreditamos que sucederon e foron inventadas pola nosa propia memoria, enchendo ocos? Bueno, pois e ademais, por que lembramos determinados episodios da nosa vida e non outros? Que hai aí, non? Entón, bueno, pois eso foi o que eu quixen facer, do que quixen falar, por iso utilizo dúas imaxes. Unha é o labirinto, que sobe o título, un labirinto no que nos perdemos, pero do que probablemente non queremos sair, aínda que digamos que estamos buscando sair do labirinto, pero non é máis que un pretexto para circular por él, o labirinto da memoria, e circular por ese labirinto de imaxes que ás veces, pois, acaban por revelarse extrañas, e un pozo. Pozo evidente a profundidade, tamén a súa escuridade, pero, sobre todo, pola forma en que extraemos as lembranzas e as guardamos unha vez que as extraemos do pozo. Dígolo agora, para que non estea ligado a ningún dos poemas que vou ler, pero hai algún texto neste libro que, despois de ser escrito, e dándolle voltas o que escribes, descubrín que é moi probable que ese episodio non sexa certo, aínda que eu gardo esa memoria tal. É así, non foi de outra maneira, pero non coinciden as datas. Entón, bueno, acabo por sorprender, que decir, eu escribo e sorprendome a mí mesmo. Entón, un pouco este libro é algo así como este poema. A tarde avanza leve, sobremesa sen café. A conversa puxa do fío das lembranzas, episodios pasados, un día de verán, un coche que non vai. Non lembro todo o que sucedeu aquela tarde, mas sí os números e as letras da placa de matrícula. Estúpida memoria que reduce o pasado a números inútiles. E aí está a imaxe daquel coche teimudo, parado baixo a chuvia, contra o outono, coa noite avanzando ás alancadas, tan rápida como o vento que nos molla. Sí, o vento que lanza contra a nosa chuvia e non para, como o coche que non vai. Cando foi? A onde nos levaba aquela estrada? A casa, sí, seguro. Nalgún momento a casa. Entón, lembro outro coche, que paraba no momento máis inesperado, ou xusto antes de sair voando, derrapando. E decátome de que isto é un novelo, e puxo na memoria, que segue a lembrar números e imaxes, sempre imaxes, as cores nítidas das horas do regreso. Unha estrada sen autos,
Aldeas en que os ríos alimentan enormes pantanos que silencian as casas do pasado, as lembranzas todas que non puideron ser transportadas na mudanza. E tiro do noveno, como a un álbum de fotografías de hai máis de 20 anos, en que se sente a voz dunha rapaza do Incio. Fala dos lobos entrando pola eira, e é como se un ciclón me transportase a un conto de Ángel Fole. E esa sensación nova e agridoce de medo e curiosidade, unha picada breve, moi intensa. E sigo debullando nos detalles, a viaxe a Barcelona, as horas de estudo naquela casa escura, o teléfono dun bar nunha alameda, e todo por un número. A placa de matrícula dun coche, a cor tan definida na memoria que vai mostrando imaxes unha a unha e algo que non pode retratarse, mas que lembra a perfección. Case tan ben como aos números que a estúpida memoria non esquece. Unha soidade feita de ruído, da luz da primavera, de camiños, do tempo que non pasa e que non chega. Non podo evitar comparar este libro co anterior de Na casa da boa, porque eu sei que son dúas caras de unha realidade. Só que se a casa da boa era a galería, o lugar da casa máis iluminado, no que recibimos as visitas e as convidamos a tomar un café, o labirinto é o cuarto en que nos refuxiamos a noite ou durante o día e que habitualmente non abrimos os demais. Entón, para min é un pouco desta maneira. Antes dicíavos a imaxe do pozo e os baldes. Xa non son quen de lembrar os poemas escritos, os títulos dos libros, os lugares, as persoas, as conversas. Desancorada, volvo ao pozo da memoria para tirar un balde dentro, tentar que chegue ao fondo, ter a forza suficiente para alar o seu peso, non perder unha gota mentre só de poder acalmar brevemente esta sede. Por iso teño o patio cheo de baldes. Baldes grandes e pequenos, que fun deixando ao redor do pozo. En cada lance, un balde, un retallo de memoria. E os baldes vanse moreando no patio, nos corredores da casa, ante as portas fechadas, nos armarios, os segredos aboiando como ao lixo que non se pode agachar. Baldes grandes, pequenos, de todos os tamaños. Baldes para lembrar as palabras escritas nos poemas, os libros que me fixeron, os espazos, os nomes, as historias, momentos como boias, os que suxeitan a vida. Un pouco para suxeitar a nosa vida a esas boias, non? A pesar do que vos dicía antes, de que son momentos nos que estamos falando sempre da memoria e o material co que estamos traballando, a memoria tamén ten moitas lecturas. Ademais de todo iso, é dicir, que a propia memoria fabula e crea ficción e se rompen os límites entre ficción e realidade. Tamén ten a particularidade que é individual e colectiva. Cando falamos de memoria, falamos da de cada un de nós que construe a colectiva. Neste caso, o poema di que o poema é a memoria da nena, enfiando unha agulla, a retorcer a lingua que lambe insistente naquel cabo de fío que se nega a entrar polo ollo da agulla como ao rico da parábola. O avó observa e recomenda
porque acaba de verse nesta nena hipermétrope que loita cos fíos e non cose. Tantos anos despois, esa imaxe persiste. E con ela a face e a voz do avó, aquel home agarimoso, impulsivo, que o presente revela como pai verdadeiro. Quen sabe se a memoria dun momento tan pequeno e exacto non é unha boia no océano do pasado, unha estela en que prender a epiderme e ferirse, sentir o sangue, comprobar con todos os sentidos como era a infancia, ese deserto. A memoria está ligada aos nosos sentidos. Para min hai un sentido que é o que ten máis memoria de todos, non? O olfato. Entón, aquí é cando chego eu ao intermedio de olfactivo, porque deime conta, dicíame unha das primeiras persoas que lle digo un poema que vos lerei despois, que era moi sensorial, porque o propio poema desprendía o aroma do que falaba, non? E iso, bueno, non sei se en moitos, pero en algúns poemas aparece, evidentemente tamén porque falamos da memoria, dixen individual e colectiva, e hai algo moi importante na nosa memoria colectiva, e é a nosa lingua. Entón, bueno, pois, isto son aromas, son cousas comuns, que ao mellor xa non son tan comuns, e deberían de seguilo sendo, e con elas, as palabras que as nomean, que deberían ser comuns, e se cadra non son. Entón, eu vou poñer as gafas porque fixo os números moi pequeniños, e a mí tamén me van a facer falta, non vos vayades a pensar, pero vou a poñer a prova vos olfacto. Podedes ver o que ten dentro cada saquiño, si? Apretádeos, facedelle así, para que desprendan máis cheiro, Bueno, esta non cheira, pero logo vos digo que é. Especialización da nosa lingua que chega a diferenciar varias especies de menta que para os botánicos son difíciles de diferenciar. Que pasou, non sei? Quen dixo que ten lavanda? Quen dixo que ten lavanda? Polo comprobaré. Esa é lavanda, ¿sí? Dime que número ten. Ten un número pequeniño aí. É tan pequeno que non o ves. Isto é lavanda. É a lavanda, sí. Quen máis sabe o que ten? Este é o fiuncho, o fiuncho. Ese é o fiuncho. E este? Oye, pero sabes que pasa aquí en la cena? Come fuma. Ahora mismo. A ver, hai alguén aquí que se xa doado a recoñecer estas cousas? A ver. Isto non. Isto, o nome científico é Poletaria officinalis. Poletaria officinalis. Nome cristián no condado, Poletaina. A Poletaina todos os males amaina.
Isto, vale? Aí, no, nada que ver. Nada que ver. Isto va unha infusión e a poletarla todos os males amainados. Xa está. É buenísimo para calquer cousa. Non me parece, porque esas ollas son moi grandes. No, isto é un condimento alimentario, pero non é tormentero. É outra cousa. Ai, vale. No, está na banda. Eu creo que esta non é a media. Eu creo que esta é a alfabaca. Esta é menta. A ver, as mentas son muitas. De feito, vámonos. Esta é outra. Eu teño que miralo, Isto é néveda. Tamén se é outra. Hortelá. Hortelá. Esta é a menta, a piperita, vale? Menta. O número 2. Melissa. Melissa. Sí, pero mira, esta é... Tú non te preocupes que eu Mira, era cero. o nome científico é precioso. Artemisia abrotanum. E encima con nombres científicos tú... Pero chamámoslle lombrigueira. Xa sabedes para que é. Lombrigueira. Mirade, hai salxa. Salxa. Número 1, quen ten o número 1? Esa, a salxa. A cousa foi así. Entón, tía, esta planta que tes aquí que eu non sei, non me lembro como se chama, pero esa bota ya fulanito de tal, un cociñeiro que ve na televisión, bota ya todo, e eu busca como cheira a menta, alfabaca. Entón, como andaba con esas, entón me di, Pepiño, leva a coller esa coa que facía infusión María do Castro. E que María do Castro non sei. Infusión, e entón digo, pero isto que é? É sarxa. E eu, sarxa, non que será? Bueno, lo busquei, salvia oficinalis, sarxa en galego. Hai unha melisa. A ver, isto non saiu de ningún sitio extraordinario, está da miña casa e a da tía. 35 km de distancia entre unha e outra, pero isto xa estamos lo perdendo. Quero decir, eu vou a casa desta tía, e na súa casa hai sarxa, alfabaca, menta, orego, erva do té, lombrigueira, erva luisa, que a mí non me la aprendido, toda unha serie de ervas, vale? Se ela non ten, ten o veciño, e o veciño ten douradiña. Non ten cheiro, douradiña. É un fentiño así. E por que lle chamades douradiña? Porque a infusión é de cor amarela. Vale, douradiña. Logo as mentas hai mentraste, bueno, aí hai mentraste, que é un tipo de menta, é a rotundifolia, hai erva luisa, que cheira a limón. Non será o 4? Sí, señor. O 4 é erva luisa, o 5 é o urego. O 4, pero é Quen ten o 6? Eu cero. Esta, eu teño un aprezo particular. Isto, vou dicir, tomado nunha cafetería. Non o vedes así, pero tomado nunha cafetería. E non é menta, pero é un tipo de menta, é coexo. Colegium.
Digo en latín, ¿vale? A la banda que número 7, a Glaciucho, número 8, o alguén ten o nome? Tormentelo. Eu chamo Tormentelo. No sur chamase Tormentelo, por eso dicimos que Tomiño non ten nada que ver coa erva, porque é Tormentelo. Hai Néreda, que é o número 10, hai a Menta, que piperita, que é a 11, a Poletaina, o Té Bravo, que ten o número 13? Iso é Té Bravo. Coipacho dos porcos! Sí, a Alfabaca, número 14, a Dombrigueira, que xa sabemos que é, número 15, a Ruda no Coladei, quedou aquí atrás. Esta tamén xa ten muitas explicacións. Había Romeo tamén, o 17. Hai unha rosa aquí, que sempre a levo porque hoxe, non sei se vos parece vos que cheira moito ou pouco. Moito pero as rosas da miña casa, unha en concreto, ten moitísimo aroma esta. E había o 19 a hortelã e o 20 a doura. E o 3 é mentraste. O mentraste das máis comuns. O mentraste é unha menta que é moi alta, ten as follas máis ben lanceoladas, bastante separadas, e saca un montón a planta. Sí? Es que mira ben. Bueno, pois, despois deste exame olfactivo, eu sempre fago isto con este libro porque ás veces pásame que a xente non sabemos, non? Recordo en Vigo, e díxome un amigo, illa a cheirar unha delas, que era o Romeu, e ele en vez de decirme isto Romeu, dixo, isto cheira a Cíes. Sí, isto cheira a Cíes. Cheira a Cíes, vale? E logo dille a libreira algo tan elemental como a unha rosa, pero con arrecendo auténtico, non? O sea, recén cortado desa mañá, de unha planta que ten arrecendo a rosa, e ela, que vio que era, dixo, cheira como a casa da señora María. Entón, claro, son esas cousas que fan que... Escoito os ruídos da mañá. E volvo á casa dos avós, a aquel momento grabado na memoria cando escataba no cuarto, en que apenas entraba a luz dos patios, mentres o son da louza na cociña e o aroma do café tomaba contados sentidos. Tal vez pechaba os ollos preguiceira e volvía a encollerme baixo as mantas, mirando cara a porta entornada, xogando a sentirme segura, a comprobar que existían lugares construídos con paz e con afecto onde podías permanecer. Foi así como o son e o aroma do café que abre o día deveu sinónimo de acougo, illa de descanso no centro da arroiada. Cada un ten a súa memoria particular. Para mí o café é a memoria do acougo, ese aroma matinal. Ao preparar as presentacións lembrei que non sei se coincidiu coa escrita deste libro, e probablemente sí. Foi cando Nélida Piñón visitou Galiza e a entrevistaron, e ela falou xustamente da memoria, non? Eu tentei buscar esa entrevista, non a encontrei, pero encontrei outra, e nela din fragmentos como este. A memoria non é fidedigna, porque é moi fácil, sobre todo para os escritores, deixarse levar, manipular o recordo e fabular sobre ele. E evidentemente, iso é o que facemos, non? Traballamos con este material, que é a memoria, e configurámoslo de unha maneira determinada. Por iso o libro ten un prólogo, que di, non penses que a poeta deixou o corpo espido ante os teus ollos, que os versos son mapas exactos. Hai chagas ocultas, feridas que nunca cicatrizan,
Os versos son un eco, fragmentos, un reflexo. Por moito que as palabras deixen un rastro de sangue no poema. E Mérida Piñón, xa para rematar, dicía nesa entrevista que sen memoria non hai presente. Eu creo que sen memoria corremos o risco de non ter futuro. Entón, por iso, escribín unhas palavriñas que vos den. E eu gustaríame saber, antes de ler o último poema de hoxe, no que aparecen, senón todas a maior parte desas palabras, se as coñecedes todas. E que me digades, cales son todos, morotes, sabes o que é? Non son moras. Son, efectivamente, amorosos silvestres. Os calixós. Caleixós. Calixós. Caleixós. Careixóns, Nos chamámosles morotes, pequeniños, redondiños, vermelliños, son... É curioso, non? Como a natureza, e se fóramos algo respectuosos, devolveríanos moitas cousas, non? É teimuda, non? O monte arde e volve. Eu vivo nunha leira, porque a miña casa ten nome, Leira de Tom, e vivo nunha leira que era monte, pero aí, os cativos da parroquia, de novos, hai 40 anos, ian por esa volta do camiño porque había morotes, e iban a por os morotes. Foi monte, eu construín, desfixen, os morotes siguen saindo. Saime polos bordes da casa. E a mí iso pareceme maravilloso, que a natureza sexa así de teimuda, dirá, non, aquí sempre houve morotes. Entón, vai seguir habendo, non? Chamamos de morotes nos. E que tes? Sanguíneo. Sanguíneo, sabes o que é? Eso que é un arbusto. Bueno, fruto do arbusto. É un arbusto. É unha palabra que eu a teño asociada á lingua oral porque a miña sogra non dicía sanguiño, dicía zanquiño. Entón, bueno, pois cada vez que escoito esa palabra venme toda a sonoridade das predorsais e todas esas cousas que vamos deixando de dicir. Sarillo. Un sarillo, sabes o que é? Que se enrolla, que se move constantemente. O sarillo é unha peza da levandoira, da... sí? Do tear, non. O sarillo do pelo. Eu, esa palabra, uso para describir as persoas. É un sarillo. Que pasa? Que eu sabía que a mí me chamaban sarillo e un día descubrimos que era un sarillo. E cando vimos sarillo, sería estripeiro. Tamén sabedes o que é? Sí, Xoan sabe. Non sei, o estripeiro é un arbusto tamén, unha árbore de... O estripeiro é o espino albano. Para que se usa? Para enxertar maceiras, pereiras. É unha rosácea. Estripeiro. Bueno, mira que se nos custa a nos pensar os que veñen atrás. E isto, hai uns anos, por lo menos na miña zona, un estripeiro ou unha árbore para enxertar, tiña que ser algo bastante común. Tormentelo, xa sabedes que como lle chamamos nós, o que vos lle chamades, tomeu. Xa sabes o que é o boexo, é un tipo de menta. Saleta, tiñas as papas de arroz. Como non seña algo que se desfai. Non, é o arroz con leite. A sobremesa do arroz con leite cando a preparamos. Sí. Eu penso que era formar a barriga. Cando me pasa algo, tomas tes arroz e entonces tómalo moi desfeito. Para que che...
Non sabedes o que é fariña terceada, isto me chamou a atención. Terceada. Partes de unha cousa así. Iso é máis familiar, sabes? Non exactamente, mesturada. A fariña terceada faise moito co pan de millo. Esa bola é de pan de millo ou está terceada? Non, esta é terceada. Leva centeo, trigo e millo. Fariña terceada. Eu pensei que non era bastante. Óleo. Óleo, sabes o que é? No aceite, claro. Non é aceite. É a fariña máis fina que queda no muiño, a que se usaba para as papas dos nenos. Papas de óleo. A fariña, a máis fina. Non sei se a primeira ou a última. Va quedando lo mismo. Já vejo un óleo con pintor. Pois nos chamamos óleo. Deriva de Nos óleo. chamamos óleo, é o mismo, claro. Deriva de óleo. Eu creo que é o mesmo. Seguro que é o mesmo. Vosotros moito máis culto. Francamente, a persoa que me transmitió a palabra a mí non era moito máis culto. Pero lle chaman óleo. E, a ver, se non tan diferentes a parte na que vivo eu, que está, que é a zona de Vigo, do condado, e sen embargo é a mesma palabra, por exemplo. Iso é Simplemente é óleo, non óleo. Óleo, entón é con un yeis ultracorresivo. Óleo de óleo con un yeis ultracorresivo. A lo baixo, bueno, é unha cousa que é como Claro, por iso. Entón, ese óleo, esa en realidad é óleo. Ese é un yeis ultracorresivo. Vaya, usted ya saber. Como filólogos hai no mundo, claro, poderán explicar. Etiquetes aí. Eu teño fermento. A túa é fácil. Sí, pero non necesitamos fermento. Vos chamades de fermento. Vale. Pero que nos dicimos fame, vos en Dios dicides fome. No, sí, lo que aí decimos fame. Pero esta palabra está perdida e que está de moda. Porque isto é o que ahora chaman todos a masa madre. La masa madre, sí. A masa madre. Pero é o fermento. Etes aí? Eu sí que non sei o que, o xevan. O xevan. É difícil de saber, tampouco eu teño moi claro. O que si sei é que por o San Xoán todas as ervas cheiran a gas ou xevan. Entón é unha erva que non cheira. Pero eu non morrerei sen dicir isto é o xevan. Estamos a procura. Non quero perder a palabra, porque a palabra deixaron as aboas e eu non me quero perder. Teño que topar o xevan, claro. As cedaleiras, estralote, o xevan. Trópeles, De Golga. 50 gramos. No, está. Todos se ponen un trópele. Vou buscala, pero a busquei e non atopei nada. Erva visa, coñecidísima. Sopas de cabalo cansado. Tamén sabemos, non? Non as probei, pero... Eu sí. Ai, pois eu sí. Un día... Non, cachaste a ti. Sí. María José. A miña palabra é mentraste, que eso decimos nunha aula de eso, mentraste, pero non me gusta. Pero é o tipo de menta que era que decíamos antes, que tamén che tocou a ti. Non, a ti hoxe van. Ti non tes, ti tampouco. Bueno, pois xa está. Era... Porque na memoria vamos do individual ao colectivo, ou o individual colectivo que nos afecta individualmente e nos afecta colectivamente, e entón iso ten que ver co poema que pecha o libro, o que lle rouba algún verso, porque é moi extenso, pero que, bueno, gústame lelo e gústame darvos estas palabriñas antes de lelo para recollelas agora aquí, non?
neste lugar do mundo. Logo que pasa co verso, sobra. Bueno, non só, Porque é a pero primeira para... creadora que oigo que non lee o verso, que vai soltar sin ler o verso. Sí, O poema hai que ler o porque o poema é moi extenso. É moi extenso. Pero ti tes folgos. Pero non quero que se me perda o público. Porque unha cousa é escoitar e outra é ler. Aprendemos a lingua do colonizador como se fose a nosa lingua propia, adestrándonos na súa áspera pronuncia, memorizando todas as palabras extrañas que couberon na cunca do leite con gallegas. Ensadilladas na súa torpe pronuncia, xogábamos alleas as nosas propias vidas, sen nos recoñecer nos lugares que nos rodeaban, sen entender as voces nos camiños. Foi un tempo de mundos paralelos. A televisión e a escola construindo un futuro imperfecto. Unha rúa que se arredaba dos valados e o ovear dos cans no retorno á casa afastada entre os piñeiros. Mundos que non se tocaban. Realidades diverxentes en que non había espellos, porque nos pariran proto-albanés dunha vida nova, que xurdía do nada e descoñecía que exactamente a colocado nese lugar do mundo. Como espartamos? Picando as pernas nas pugas dos toxos ou descubrindo a humidade das follas que dormían no chan dos outos. Se cadra foi no barolo dos libros que non estaban nos andeis, porque non tiñan a encadernación de pel que os igualaba para adornar o moble a prazos do salón. Tal vez na humidade dos teus beixos nun xardín botánico calquera, onde as raíces vexetais profundaban nas nosas entrañas para descubrirnos a un tempo o zume que nutría a súa altura de sombras reparadoras e cómplices. Quizáis entón, como maceiras novas enxertadas no estripeiro, recompuxamos as células leñosas e comezamos a chuchar da terra, para peñar de flores brancas e rosadas, madurar despois baixo o sol e a chuvia dos presentes sucesivos, os que nos empregamos. Foi así, desaprendendo as perezas e alando do fondo da memoria cada palabra pronunciada para que non escoitáramos. Foi así como recuperamos o sanguiño en Servilles, o tormentelo, ou o coexo. A artesa guardaba o fermento e a fariña terceada, até que erguemos a súa tampa e descubrimos que aquel era o pan que nos fartaba unha fame veña que traíamos herdada na larinxe. Garda sempre unha pesadiña de masa, e sementa, centeo e trigo, millo, para que a fame amaine, para que o vento encontre árbores na rúa, para que a rúa teña valados e cans que o vean, para que xoguen a seren arquitectos dun futuro que entenda as voces nos camiños, un futuro que se recoñeza neste lugar do mundo.